cúmplense 20 anos, aí é nada, para moitos de vostedes dirán, pero foi onte, da implantación do carné por puntos, que cambiou por completo o noso concepto de seguridade vial. 2006 foi o ano do Mundial en Alemanha, do Hipstone Light de Shakira e da chegada do carné por puntos. E a que fanse 20 anos dende que entrou en vigor esta normativa en España que marcou un antes e un despois na nosa maneira de entender a condución. Desde que hai o carné por puntos, andamos con un pouco máis de cuidado. É que ese era o obxectivo desta medida, conseguir rebaixar a sinistralidade nas estradas. 2 décadas despois, pódese dicir que foi un éxito, pois nestes 20 anos a mortandade reduciuse nun 60%. Con todo, a súa implantación non estivo exenta de polémica. Algúns mesmo admiten que ao principio lles causou certo nerviosismo. Cando vin que puxaron carné por puntos, pois asusteime un pouco, sí. Susto ou non, para moitos condutores ter todos os puntos do carné xa se converteu en motivo de orgullo, unha maneira de demostrar a responsabilidade ao volante. Todos. Eu levo 36 anos sin ter un accidente. Aínda que non todos poden presumir do mesmo. Hainos que admiten que non é a primeira vez que os para a Benemérita, e non precisamente para darlle as boas noites. É a que durante todo este tempo quitáronse máis de 72 millóns de puntos. E en que infraccións perdemos os puntos nestas 2 décadas? Pois no terceiro posto está saltarse un semáforo en vermello, no segundo conducir baixo os efectos do alcohol, e no posto número 1 excede a velocidade. Sácanme puntos porque teño un problema moi grave, que o pé pésame un pouco. Salo moi guapa nas fotos dos radares, sabe? Mais alo das multas, está claro que o carné por puntos chegou para quedar e que grazas a el puxose stop a moitas infraccións, porque nas estradas sempre hai que evitar o punto morto. Claro, pero 20 anos despois, aínda seguimos tendo bastantes dúbidas, Bernardo, sobre que infraccións aparellan perda de puntos inmediata. E como recuperalos? Porque para iso están os cursos de recuperación de puntos. Agora vemos as infraccións, pero debemos lembrar que se non os perdemos por completo os puntos, se aínda nos queda algún, podemos facer un curso de recuperación parcial. De acordo? Un curso que dura 10 horas, podemos recuperar ata 4 puntos e o seu prezo rolda os 214 euros. Se pola contra perdemos todos os puntos e quedamos en permiso de conducir, o proceso aquí xa é máis exixente. Hai que realizar un curso de recuperación total. Dura unhas 20 horas, son 20 horas, cun custo aproximado de 400 euros e despois superar unha proba teórica da DXT para volver a obter o carné. As infraccións, agora sí, máis habituais polas que perdemos puntos seguen a ser a utilización do teléfono móvil, 6 puntos menos, superar os límites de velocidade entre 2 e 6 puntos menos, non levar posto o cinto de seguridade restaría nos 4 puntos do permiso, dar positivo por drogas 6 puntos menos ou en alcohol entre 4 e 6 puntos segundo a taxa detectada. Pero ollo, atendan porque isto é novidoso. Cando se cumpren 20 anos do carné por puntos, sobre a mesa está a proposta de limitar o número de veces que se pode recuperar o permiso de conducir. Miguel Mandallo. Pois sí, efectivamente, Bernardo, unha proposta que xa está en riba da mesa e que abre un debate moi interesante. Por iso estamos con Manuel, que ti traballas nesta autoescola e Centro de Recuperación de Puntos. Que opinas ti desta proposta? A proposta está ben, pero creo que xa está bastante limitado ao só poder facer un curso cada 2 anos. Na parte, non obstante, os puntos antes recuperábanse 6, agora xa baixaron e só poden recuperar 4 puntos. Entón eu penso que a medida xa está ben limitada. Claro, porque que ten que facer unha persoa agora mesmo se quere recuperar puntos? Asistir a un curso, simplemente non ten examen, non ten que facer nada, simplemente asistencia. E se perdeu todos os puntos, por exemplo, porque creo que é distinto, non? Sí. Cando perde todos os puntos, entón xa é outra cousa, xa ten que facer un curso de sensibilización, que nós chamamos total, non? Entón, aí xa ten que facer un curso de 20 horas, aparte de facer o curso, despois, cando cumpla a sentencia, ten que facer un examen sobre a materia sobre a infracción que cometeu. Ti notas moita reincidencia na xente que fai estes cursos? En xeral, non. Sempre hai un mínimo que sí que é reincidente, pero en xeral a xente
doille que perder os puntos, bueno, queda... Claro, doi porque custa cartos. Efectivamente. Por canto nos pode sair? O curso de parcial arredor dos 200 euros, 200 e pouco, e o curso total arredor dos 400. E cal é a infracción máis común que ti te atopas? Alcohol, drogas, móvil, dentro dos xovens, eso é a máis importante. E despois, bueno, velocidade tamén vai aparecendo. Hai que ter sentidiño ao volante, non? Efectivamente. Moito, pois Manuel, moitísimas gracias, compañeiros. Xa vedes que é un tema bastante complexo, pero que quedou bastante claro. Así que se esta proposta sai adiante, hai que guardar os puntos como ouro en pano